A ver, todos sabemos que as mascotas poden ser unha fonte de alegría incrible, pero e se a súa compañía fose máis alá? Podería un animal de compañía ter un impacto real, medible, na saúde do noso cerebro a medida que nos facemos maiores? Pois ben, un estudio novo e ben interesante meteuse de cheo a investigar precisamente iso, a conexión entre ter unha mascota, vivir só e o deterioro cognitivo. Para que nos fagamos unha idea da importancia disto, imos empezar cunha cifra que, a verdade, impresiona. 153 millóns. Esa é a cantidade de xente que se calcula que terá demencia no mundo para o ano 2050. É unha barbaridade. A magnitude do problema é simplemente xigantesca. Entón, claro, con ese panorama a pregunta é, que se pode facer? Como aínda non hai unha cura para a demencia, a prevención convértese en algo absolutamente crucial. Por eso a ciencia está a buscar arreo eses factores de risco que sí podemos cambiar, cousas do noso día a día que poidan axudar a que o cerebro embelleza mellor. E un deses factores que está a chamar muitísimo a atención dos investigadores é vivir solo. Sí, así de simple. É unha tendencia social que non para de medrar en moitos países, como nos Estados Unidos ou no Reino Unido. E o que se está descubrindo é que ten unhas implicacións para a saúde que igual non esperábamos, afectando, sí, tamén o noso cerebro. E para que vexamos ata que punto é común, ollo a este dato. Só no ano 2021, case o 30%, un 28,5% dos fogares nos Estados Unidos eran de persoas que vivían soas. Estamos a falar de máis dunha da cada 4 casas. Isto demostra que é algo moi estendido, sobre todo entre a xente de máis idade. E aquí é onde se unen as dúas cousas, a conexión clave. A ciencia xa viña observando noutros estudos que vivir só está relacionado con un deterioro cognitivo máis rápido. Isto, claro, plantealla unha pregunta urxentísima a que esta nova investigación quere dar resposta. Hai algo que poda frear ou polo menos mitigar este risco? Aquí é onde entra a nosa pregunta inicial. Se parte do problema de vivir só pode ser a soledade ou o illamento, podería a compañía dunha mascota, dun animal, marcar a diferenza? Esa é exactamente a hipótese. A idea de que ter un animal de compañía poida funcionar como un escudo, un amortecedor que protexa o cerebro. Esta foi, palabra por palabra, a pregunta que se fixeron os responsables dun novo estudio publicado na prestixiosa revista JAMA Network Open. O seu obxectivo era ver se ter unha mascota estaba relacionado cun deterioro cognitivo máis lento, e para iso centráronse especificamente en dúas cousas, as habilidades verbais para lembrar palabras e a fluidez para nomear cousas. E ollo, que non estamos a falar dun estudo calquera. A metodoloxía foi moi seria, moi robusta. Utilizaron datos dun proxecto enorme, o English Longitudinal Study of Aging, e seguiron a case 8.000 persoas maiores de 50 anos durante case 10 anos, e como decíamos, medindo especificamente esas dúas áreas clave, a memoria e a fluidez verbal. E que atoparon despois de todo ese traballo? Pois os resultados contan unha historia moi curiosa, case como de dos factores que loitan entre sí. O primeiro que viron foi algo que, en certa maneira, xa se esperaba. Confirmaron o que outros estudos xa apuntaban. Vivir só estaba asociado a un deterioro máis rápido, tanto na memoria como na fluidez verbal. Vale, ata aquí ninguna sorpresa. O factor de risco estaba aí. Pero a vez atoparon o contrario. Cando analizaron só o feito de ter mascota, independentemente de con quen se vivise, descubriron que estaba asociado a un deterioro cognitivo máis lento. Entón, por un lado tiñamos un factor de risco, vivir só, e polo outro, un posible factor de protección, ter mascota. Aquí é onde a cousa se pon de verdade interesante. Porque o máis revelador non foi mirar eses dous factores por separado, senón ver que pasaba cando os cruzaban. Non era tan simple como que un anulaba o outro. O que apareceu foi un patrón moito máis específico e, francamente, sorprendente. E este gráfico explícao á perfección. A primeira barra mostra o que lles pasaba ás persoas que vivían soas e non tiñan mascota. A súa tasa de deterioro era a máis alta. Agora, fixadevos na segunda barra, as persoas que tamén vivían soas, pero que sí tiñan mascota. A súa tasa de deterioro era moitísimo máis baixa. E o máis curioso de todo, na xente que xa vivía acompañada, ter ou non ter mascota apenas marcaba a diferenza. O punto clave, o titular de todo isto, resúmese nesta cita directa do estudio. O beneficio de ter unha mascota só se atopou entre a xente que vivía soa. Non era algo que se aplicase a todo mundo por igual.
Imos desmenuzalo aínda máis pensando nestes 4 grupos. O grupo ao que peor lle foi con diferenza foi o de vivir só sen mascota. Pero o que é incríbel é que ao grupo de vivir só con mascota foille radicalmente mellor. De feito, o seu ritmo de deterioro era prácticamente igual a da xente que vivía con outras persoas. É como se a mascota borrase por completo o efecto negativo de vivir só. Esta táboa resume o todo de forma moi visual. Se tomamos como referencia a xente que vive con outros e ten mascota, vemos que o único grupo que sae perdendo claramente é o que vive só e non ten mascota. O máis sorprendente é que o grupo que vive só pero con mascota non ten unha diferenza significativa respecto aos demais. Dito doutro xeito, neste estudo, ter unha mascota pareceu anular por completo os efectos negativos que se asocian a vivir só. Moi ben, entón que sacamos en claro de todo isto? Cales son as implicacións prácticas destes achados? E, o que é igual de importante, cal é a letra pequena? A ver, é moi importante poñer as cousas no seu contexto. O primeiro, este é un estudo observacional. Isto quere decir que mostra unha relación, unha asociación, pero non pode probar que ter unha mascota sexa a causa directa do beneficio. Podería haber outros factores. Ademais, só se mediron habilidades verbais, non a cognición en xeral. Tamén hai que ter en conta que só se preguntou se tiñan mascota ao principio, e que a maioría dos participantes eran de raza branca, así que faría falta máis investigación para ver se isto se cumple noutros grupos de poboación. Con todo e con iso, con esas limitacións en mente, a conclusión principal é moi prometedora. O que suxere todo isto é que ter unha mascota podría ser un cambio relativamente sencillo na vida dunha persoa que axude a frear o deterioro cognitivo, sobre todo nese grupo cada vez máis grande de adultos maiores que viven sós. E isto, claro, abre a porta a futuras investigacións, como ensaios clínicos que poidan confirmar se esta relación é de causa e efecto. E todo isto lévanos a unha última reflexión, unha pregunta que vai máis alá dos animais. Se a compañía dunha mascota pode ter un efecto tan potente, que nos di iso sobre o poder da conexión en si mesma? Quizáis unha das chaves máis importantes para un cerebro saudable na vellez non estea en unha pastilla, senón en algo tan humano como é combater a soidade, veña na forma que veña.